teño 17 anos e son de cuarto de PDC. Elixín este libro, Kafka e a muñeca viajera, de Jordi Sierra y Fabra, porque é un tipo de lectura que me gusta moito. Elijo tres razóns, porque é un libro que ao empezar a lelo engancha, bueno, non era capaz de parar de lelo, e bueno, recomendo yo a todos porque é un tipo de novela ficticia. E bueno, máis ou menos un breve resumen de sobre como vai, que é un home que intenta sacarle unha sonrisa a unha nena que perdeu a súa moneca nun parque. E bueno, empeza ya a inventar aí unha pequena historia e termina sendo o seu carteiro de monecas.